A Fundación Galega contra o Narcotráfico conmemora cada ano o Día Internacional contra o Uso Indebido e Tráfico Ilícito de Drogas coa campaña Panos Brancos contra a Droga. Ribadumia sustitúe a Vilanova e acolle este ano os actos centrais desta edición. Con esta celebración búscase mostrar o rexeitamento ao narcotráfico e ás drogas. Pois sí, a verdade é que é un acto para lotar contra a droga pois ao mellor tamén incluso pois todo aquilo que non é positivo, digamos, para a sociedade, non? O que pretendemos con este acto, o Concello de Ribadumia está moi agradecido a esta fundación, a esta asociación por facer este traballo enorme en prol a favor, digamos, da sociedade, non? No acto leuse un manifesto contra a droga, firmouse un pano branco contra o narcotráfico e actuou a banda de Ribadumia. Estas actuacións estaban encamiñadas a ensinar aos máis mozos que hai mellores maneiras de gozar a vida. Eu creo que Ribadumia poida participar pois neste tipo de eventos pois tamén é algo moi importante, porque de alguma maneira todos xuntos pois o que vamos a facer é un traballo pois máis cercano para, a sociedade en xeral e axudarlle pois a estes xóvenes pois a que disfruten da vida, que disfruten do deporte, como dicíamos nesta lectura, que disfruten da música, que disfruten da cultura, que iso é moito máis importante que ao mellor pois estes puntos oscuros que están na sociedade, que están presentes na sociedade e que entre todos evidentemente pois trataremos de corrixir. Para pechar o acto, botáronse globos blancos ao ceo como rexeitamento ás drogas e ao narcotráfico. David Castro destaca que con estas actuacións axúdase a concienciar aos máis pequenos. A verdade é que estaban moi contentos, estaban moi satisfeitos con esta solta de globos e, eu creo que precisamente dende os nenos é onde hai que precisamente motivar e facilitar e axudar tamén a que, estes puntos máis oscuros, digamos, que están presentes na sociedade, que están presentes nos máis xóvenes, precisamente desde estas edades é como mellor se van a conseguir os obxectivos dunha sociedade máis libre, dunha sociedade menos oscura, digamos, non? Esta foi a 13ª edición dunha celebración que cada ano ten lugar nunha vila diferente, co obxectivo de chegar a toda a poboación galega.